estamos diante do aeroporto. Aeroporto. Aeroporto Francisco Sá Carneiro. O aeroporto, ata que chegan moitas estradas, pero prácticamente todas de peaxe. En concreto, a 4, a 41 e a VRI. Todas autoestradas operadas por asento. Que non hai maneira de chegar ata aeroporto sen pagar peaxe. Recortándose baixo sol a silueta da torre de control do aeroporto. Detrás miña, unha estrada. Mas cal estrada? Pois Estrada Nacional 107, que vai desde Moreira ata Pedrarubras, e máis alá, ate Matosiños. Como é que esta estrada non está indicada? Onde é que se pode coller esta estrada? Vamos a averiguálo. Estamos na rotonda da Estrada Nacional 13, en Moreira. É aquí que iníciase a Estrada Nacional 107-1, que é que vai directamente ao aeroporto. En Bragantes vemos que non ten indicación ninguna de que levanos nesa dirección. En cambio, a seguinte saída desta rotonda sí que está indicado para ir ao aeroporto, mas é unha indicación dobre que hace confusión, porque indica peaxe, pero tamén indica aeroporto sobre fondo branco, o que vai pensar que máis adiante é posible escoller ir ata aeroporto sen pagar peaxe. Viniendo para cá, en dirección contraria acontece o mesmo. Temos unha dobre indicación, que é falso, porque despois o único camiño para aeroporto é pola peaxe. Aquí vemos o percorrido desde o inicio da Estrada Nacional 107-1 ata chegar ao aeroporto. Eso tomar una curva derecha. Llegar a una rotonda. Atravesar la rotonda. Pasar un semáforo. Continuar de frente. E finalmente chegar ao aeroporto. Agora vamos a ver outro extremo da Estrada Nacional 107-1, que vai dar a autoestrada A28. Se saímos do porto pola autoestrada A28, antes de que comece a peaxe, vemos que há varias saídas. A primeira é a saída de zona comercial terminal, pola que é posible chegar até o aeroporto, pero non está indicado. A seguinte saída é a saída da Estrada Nacional 107, Freixeiro-Perafita, pola que tamén é posible chegar até o aeroporto, pero tampouco está indicado. E finalmente, pola saída da autoestrada de peaxe A41, sí que está indicado para ir ata o aeroporto. Agora vamos a ver como chegar ata o aeroporto pola saída da Estrada Nacional 107. É moi fácil, son somente tres pasos. O primeiro paso é tomar a saída da Estrada Nacional 107 ata chegar a unha interxección. O segundo paso é virar á dereita ata chegar a unha rotonda. E o terceiro paso é tomar a segunda saída da rotonda e continuar dereito ata chegar ao aeroporto. Ao final, vimos que é posible chegar até ao aeroporto sen pagar peaxe ninguna. Eso que as indicacións son difíciles de encontrar. En Galicia acontece alguma cousa parecida. Se vamos pola autoestrada A9 tomamos a saída a Pontevedra Norte e queremos continuar para Santiago por Estrada Nacional, non atopamos indicación ninguna de que dirección tomar.
e case como a seus propietarios das autoestradas esconderan todos os sinais para ir por outros camiños. Afinal, é custado de estudar.